Pero perdóneme que eu non saudei hoxe a nosa compañeira Alba Lea, que creo que está en Guntín tras las berzas gigantes. Manda berzas. É un Mougán, concretamente, compañeros, e xa temos a Manolita máis eu unha boa abrazada de berzas aquí no colo. Fixadevos a altura que teñen as berzas daqui deste matrimonio de Mougán. Eu tampouco son moi alta, é verdad, nin Manolita nin César, pero é que nin poñéndome de puntillas, nin saltando, chegamos á cima da berza, Manolita. Isto é... hai que entregalo á ciencia, prácticamente. Hombre, é que aquí as terras de Mougán... Teñen as terriñas de Mougán para dar estes cultivos tan bons. Que é moi boa. Aquí dáse de todo, dáse verzas e de todo moi bon e moi grande. Eso sí, o segredo, hai que preguntar aquí ao xefe César, que é un home serio, un home que estaba traballando ali no campo, que lle fas ti a estas berzas? Nada, cuidalas que medren dereitas e abonarlles ben a raíz. Pode ter algo que ver co esterco de galiña? Oh, co de galiña, sí, claro, e o de conexiño tamén. Mirade, hai berzas grandes, de gran tamaño, pero tamén as hai moi bonitas como esta de por aquí, é como estar nunha selva isto. Mira, esta é a raza máis pequeniña, vou me poñer por aquí, pero está chea, aquí hai moito que apañar, Sí, bueno, é que estas están xa colleitas de ahora, as que teis os outros e tal, pero como esa son casi todas. Imos estar esta tarde con eles, compañeiros, imos tamén ir ata o fondo daqui desta horta, porque as hai que tiveron que agarralas con paus, para que non se deformen, nin se vayan. Pero, Manolita, ti estas berzas faslle así unha cousa un pouco especial, non? Sí, eu cántolles. E que lle cantamos? Que lle canta? A ver, eu traigo... No, era... Eche un cantar, miudiño, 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 eu traigo... Ese é o segredo, Non acompaña ninguén. Eche un cantar, miudiño, miudiño. E entre todos, mellor, A ver non? si medramos nós tamén, non? Miudiño, miudiño, o que eu traio. Tremendas, Van medrar que non vexas. Alba, vamos facer unha pequena pausiña. De contado queremos volver a Guntín a ver se ten máis segredos para que medren tanto as berzas. E ollo, que Alba hoxe non sae da horta, que visitou unhas hortas urbanas na Coruña que ali plantan produtos chineses, como era a pera mazá que trouxen outro